Moitos e moitas de nós coñecemos o gramón, a xunxa, a erva da pampa. Coñecemos a alga xaponesa, algúns tamén esa planta rastreira chamada Tradescantia que ocupa todo o chan dos bosques de ribeira, por exemplo, no Umia. Todos sabemos da uña de gato, esa das flores rosa fucsia ou amarela dos acantilados mariños e das dunas. Escoitamos moito falar do cangrexo de río americano, do bisón americano e, por suposto, das acacias e dos eucaliptos. Todas estas especies veñen de fora e foron invadindo ecosistemas, ocupando o sitio das especies de aquí e poñéndoas en perigo. Hoxe falamos de especies exóticas e invasoras aquí no Salnés. Hoxe botaremos un vistazo ás especies mariñas, concretamente ás algas. O Salnés, unha terra para coidar. Un podcast do colectivo ecoloxista do Salnés. Ímonos poñer un pouco en contexto. Hai especies autóctonas, é dicir, propias de aquí. Entre elas, algunhas teñen unha distribución ampla, ás veces mundial, como por exemplo as estrugas, o polvo ou o gorrión. Todas estas dicimos que son cosmopolitas, é dicir, cidadás do mundo. Outras teñen unha distribución moi restringida, como a salamántica colilonga ou a víbora de Seoane, que viven só en Galicia e zonas limítrofes. Neste caso dicimos que son endémicas de Galicia. E despois están as especies que foron introducidas polo ser humano. Chámanse alóctonas ou exóticas. Estas son un 10% das que se atopan no medio. Entre elas distinguimos as naturalizadas, algunhas forestais como o piñeiro, outras ornamentais, tamén a maioría das plantas de horta, pataca, millo, tomate, cabaza, pemento. Todas elas veñen de fora, pero son especies que non se estenden, non invaden espacios. E por último, entre estas especies de fora hai un 10% que sí son invasoras. Representan logo o 10% do 10%, sería un 1% das especies do entorno e frecuentemente son moi lesivas para o medio e moi fáciles de recoñecer. Pero antes de empezar a desenmascarar a estas invasoras do medio mariño, que é o que hoxe imos tratar, preguntaremoslle a Saleta González. Saleta é bióloga, especialista en xestión medioambiental e tamén en botánica, e é coordinadora do Atlas de Especies de Flora Exótica de Galicia, que está a levar a cabo a Sociedade Galega de Historia Natural, e nos vai explicar cando unha especie é invasora. As especies podémolas dividir segundo a súa capacidade de mobilidade, non? Por exemplo, unha maneira de facelo. Hai especies que son cosmopolitas, que móvense por si mesmas por todo o mundo, como, bueno, podemos ser as persoas ou pode ser as aves cando realizan a súa migración, e outras que son especies nativas ou autóctonas dunha zona determinada e móvense dentro da súa área de distribución e de dispersión natural. Hai outras especies, que son as chamadas especies exóticas ou alóctonas, son as especies que son introducidas fora da súa área de distribución natural. Esa introdución é a que pode ser normalmente non asociada a man do home e pode ser unha introdución, digamos, intencionada ou non. E despois, bueno, estas especies exóticas poden converterse en invasoras cando, bueno, según a definición, son axentes de cambio e ameaza para a diversidade biolóxica nativa. Provocan estes impactos cando tamén afectan a temas como poden ser a saúde, os recursos económicos, non? Hai moitos exemplos, sobre todo a nivel de fauna, e logo temos por último unha definición que fala de
especie exótica con potencial invasor que a que podería convertirse en invasora, ¿no? Isto ben definido polo comportamento destas especies noutros territorios de ecoloxía e de climatoloxía similar ao noso, entón temos que estar atentos porque se ten ese carácter inversor nese territorio, pois pode desenvolver ese carácter invasor no noso tamén. Estas últimas con potencial invasor son as que realmente agora mesmo nas que temos que centrar a nosa atención. Esta definición é válida para ecosistemas mariños e terrestres, pero hoxe vamos a falar de algas exóticas, de algas que están causando graves danos aos ecosistemas mariños e tamén ás economías da xente do mar. Para coñecer algo sobre esta problemática, entrevistamos a Cristina Piñeiro Corveira, investigadora do Grupo Biocost da Universidade da Coruña, que leva publicado traballos sobre unha destas especies invasoras e segue investigando este tema. Preguntámoslle a Cristina se hai moitas especies alóctonas de algas nas costas de Galicia e, sobre todo, se hai moitas invasoras. Pois a verdade é que hai unhas cantas algas invasoras aquí en Galicia, pero non todas son invasivas. Un exemplo de alga non invasiva sería Colpomenia peregrina, que é unha alga pequeniña de cor marrón, parece como unha pelotiña pequeniña, moi típica na zona do intermareal tamén. E despois, así as máis coñecidas e as que sí que teñen un poder máis invasor serían Asparagosis armata, Sargassum muticum e Undaria pinnatifida. Todas elas levan xa moitos anos aquí, nas nosas costas. A máis antiga é Asparagosis, é unha especie que xa casi é como daqui. E despois a máis recente é Rugulopteris okamurae, que sen dúbida, dende o meu punto de vista, é posiblemente a especie máis invasiva que temos, que aínda non se atopa en toda a costa de Galicia, pero sí que está cada vez en máis sitios. E como se distribúen estas especies na costa de Galicia? É dicir, é homoxénea a súa distribución ou teñen preferencias por algunhas zonas? Asparagosis armata atopamos en toda a costa. Quizás se atopa con menos frecuencia no norte de Galicia, no sur está moi extendida. E despois Sargassum tamén atopamos. Podes atopar ao largo da toda a costa. De feito, este ano, este tempo tan raro que tivemos veu moi ben porque está por todas partes. Non todos os anos está en igual. Hai anos na que é máis difícil vela e outros anos, por exemplo, como este, que está en todas partes. E despois Undaria pinnatifida, que tamén atopase en algunhas zonas. Non está ao longo de toda a costa, pero se pode atopar perfectamente, sobre todo no interior das rías. E nas rías que rodean o Salnés, na ría de Arousa e a de Pontevedra, como se distribúen esas especies? Temos un problema serio? Bueno, pois a verdade é que hai de todo. Mira, Asparagosis armata é moi abundante. Como decía, de feito, si as rías baixas é onde esta especie é máis abundante. Despois hai Sargassum en moitas zonas, hai Undaria pinnatifida en moitas zonas, Rugulopteris okamurae, que é a nova, tamén é unha especie que parece que está aumentando nesa zona. E a realidade é que nós, aínda que non a atopamos cando imos mergullar a esa zona da ría de Arousa, non a atopamos con moita frecuencia nos fondos mariños, ou temos sitios contados onde está. Sí que é certo que os pescadores a atopan todo o tempo, o sea, que é posible que en alguna zona hai algunha poboación máis grande que nos descoñecemos, non? E destas especies, cal é a máis frecuente? Sen dúbida alguna, vamos a Asparagosis armata, pero, como decía, é unha especie que leva tanto tempo aquí que moita xente xa non a ten como unha especie de fora, sabes? A ten máis como unha especie de aquí, pero é moi frecuente. De onde son orixinarias estas especies que chegan aquí?
Bueno, a maioría de todas estas especies proveñen do Pacífico asiático, sobre todo da zona de Japón e China, non? E todas elas chegaron aquí, moitas delas a través dos cultivos, e outras, por exemplo, o Rubuloteiris okamurae, aínda que non o sabemos a ciencia certa, temos bastante claro que chegou aquí a través dos barcos. O máis común é o transporte a través nos cascos dos barcos e despois a través da acuicultura. Parece unha tontería, pero claro, nos cando cultivamos aquí unha nova especie, esa nova especie pode convertirse perfectamente nunha nova especie invasora, pero en outros casos veñen infectados, ¿no? Por decirlo de alguna maneira, con outras especies e esas son as que despois terminan sendo invasoras. Crees que o cambio climático ten algunha influencia na dispersión e extensión destas especies no seu carácter invasivo? Bueno, está claro que hai especies que o cambio climático lles veñen moi ben. Aínda que todas estas especies que temos aquí proceden de zonas con condiciones ambientais moi similares ás nosas, ¿no? De condiciones tanto de nutrientes como de temperatura da auga similares ás nosas. De feito, esa é a razón por las que están aquí, ¿no? Teñen unhas condiciones moi similares ás que teñen no seu lugar de orixe, entón, pois, quedan aquí. Pero sí, claro, haberá algunhas que o cambio climático lles veña ben. As que teñan unha afinidade máis a augas quentes, por exemplo, non? Porque a tendencia é o quecemento da auga, pois lles estarán favorecidas, sí. Pero non só o cambio climático. Dende o meu punto de vista, o que máis inflúe que unha especie alóctona chegue a ser invasora é que os fondos mariños estén perturbados, non? Nos o que vemos é que esas zonas que están máis perturbadas teñen unha maior cantidade de especies invasoras. Entón, non só é o cambio climático, son todas as outras actividades que perturban e dañan o medio mariño. Pois é moi curioso que unha das causas de extensión destas especies sexa os problemas de dentro, non os de fora, non? Co cual nos estás dando unha alerta para que manteñamos os ecosistemas en condicións. Bueno, pois de ecosistemas te preguntamos tamén que danos, que efectos producen nos ecosistemas mariños estas especies novas? Bueno, pois como todas as especies que son invasoras ou alóctonas, o principal daño é un cambio nos ecosistemas, non? É dicir, nós aquí temos uns ecosistemas mariños típicos con especies típicas de aquí, da nosa zona, do Atlántico europeo. Que pasa? Pois que estas especies chegan e se convirten en invasoras e desprazan, porque o problema das especies alóctonas é que cando se converten en invasoras é que desplazan as outras especies, non? Pois sería ese, non? Que esas especies consigan desprazar as nosas. E isto supoño que terá consecuencias no sector do mar, nas distintas modalidades, non? Sí, a verdade é que as cofradías están bastante preocupadas, e con razón. Os impactos poden ser varios. Por un lado pode ser ese cambio que te decía dos ecosistemas, o cal non só significa que cambien as especies que forman os hábitats, senón poden facer cambios no resto da cadea trófica. Por exemplo, no caso de Rubuloteiris okamurae, no sur de España, hai estudios que observaron que aquelas zonas onde agora había Rubuloteiris okamurae, os pescadores xa non pescaban as mesmas especies de antes, non? É dicir, eles, cando ali había outro tipo de hábitat, que non era Rubulopteris, pescaban varias especies de peixes, non? Ali, e cando o Rubulopteris chegou e invadiu esas zonas e desapareceron as especies de ali, desapareceron moitas desas especies de peixe, xa non as pescan ali, non? Entón, este é un deles. Outro problema que están comezando a ter aquí é que cando botan as redes de pesca, as artes de pesca, chegan cheas desta alga, non? No caso concreto, isto é Rubulopteris, non? Entón, claro, é un problema. E despois, hai moitos anos, por exemplo, a xente que vai recolectar mexilla e o percebe,
nos decía que a Asparagopsis armata que era un problema moi grande porque cubría completamente as zonas do percebe e da mexilla. Entón, poden afectar as extraccións. E se estas especies tiveran interese comercial, poderíanse erradicar beneficiando o ecosistema e tamén producindo un beneficio económico. Sería posible? Estas especies teñen, algunha delas polo menos, algún interés comercial? Pois hai varias que teñen interese comercial. A Undaria pinnatífida, que é moi coñecida porque é a alga que comemos cando imos aos restaurantes xaponeses, non? O coñecido como wakame. E despois tamén, por exemplo, o Sargassum muticum, aínda que eu creo que non se comercializa, pero, por exemplo, podería utilizarse e seguramente se utilice nalgúns lugares como abono, fertilizante. Despois, esta nova especie invasora, o Rugulopteris okamurae, se están facendo estudios para ver a súa utilidade, o seu potencial. E, por último, Asparagopsis armata, que esta especie hai algunha empresa que está facendo pienso para vacas, xa que hai estudios que indican que reduce as emisións de metano e, polo tanto, contribuyen a mitigar o cambio climático. E, bueno, pódese erradicar, pódense reducir as poboacións destas especies? Sería posible? A verdade é que no medio mariño é moi complicado, non? Porque en terra, bueno, ti tes un sitio onde ves que sae unha especie invasora e podería ser máis fácil eliminar. No medio mariño, unha vez que tes unha especie invasora, é moi difícil de controlala. Entón, sen dúbida alguna, temos que acostumbrarnos a que estas especies están aquí e están para quedarse. Sí que é certo que, por exemplo, se puidera recolectar estas algas no momento, por exemplo, no que todavía non están en proceso de reproducción, pois quizás axudaríamos, non? Que é o que pasa? Que por lei as especies invasoras non se poden reconectar. Entón é un pouco, a veces, dende o meu punto de vista, quizá é un pouco contradictorio, non? Ti tes unha especie invasora que sabes que se a deixes aí, especialmente no medio mariño é moi difícil controlalo. Se tes unha pequena población é moi difícil que non saia dai, porque o mar vai terminar levando as esporas e os gametófitos a outras zonas, non? Pero quizás se as puidésemos recolectar, axudaríamos, non? A que estas especies pois igual de patelas un pouco máis controladas, pero como digo, no medio mariño todo é moi complicado. Entón, en realidade, a mellor forma de prevenir é evitar que aparezcan estas especies. Pois moitas gracias, Cristina, por toda esta información. E agora unha pequena pausa publicitaria. Se non queres que especies alienígenas nos invadan, asóciate ao colectivo ecoloxista dos Andes. Bueno, bromas aparte, queremos tamén aterrizar un pouco no tema e ver que consecuencias teñen estas algas exóticas ou invasoras e invasivas no sector productivo. E para iso temos a Carlos Mariño, que é técnico biólogo da Cofradía de Cambados, e vamos a facer unhas preguntas. Hola, bo día, Carlos. Hola, Saquín, bons días. Pois, polo que escoitamos a Cristina, parece que unha das especies máis preocupantes que está en expansión na ría e que está causando danos é a Rugulopteris okamurae. Cando apareceu esta especie na ría de Arousa? Porque parece que é na ría de Arousa onde antes se detectou por aquí, pola zona, non? Sobre a presencia da especie de alga asiática Rugulopteris okamurae na ría de Arousa,
Eu teño constancia da súa primeira aparición no mes de outubro de 2025, a raíz dunha mostraxe que se realizou para a avaliación de stocks de vieira, con 2 rastros comerciales de vieira. Aí apareceu unha especie que cabía a posibilidade de que fora Reguloteris, porque é moi similar, fenotípicamente, é moi similar a unha especie autóctona que se chama Dictyota dicotoma, e tan só a súa diferenciación pode ser baixo o microscopio, e sí que ten unha, digamos, unha característica organoléptica, e é que se pon na boca, digamos, isto é a nivel case anecdótico, pero se pon na boca, se se come unha das especies metida na boca, a Reguloteris, deixa un sabor picante, mentras que a autóctona pois non ten ese sabor picante. Isto evidentemente é algo, bueno, unha especie de diferenciación cualitativa, sin embargo é obrigatorio a diferenciación mediante método microscópico. Ou seja que aparece en outubro de 2025, non? Pois esa sería a primeira vez que se detou dentro da Ría de Arousa. Na parte externa da Ría de Arousa xa hai 2 anos, parece ser que mergulladores da Cofradía do Grove xa atoparon esta especie na zona de Pedras Negras e na parte externa da ría. E hai algunha cita no interior da Ría de Arousa, que sería onde máis preocupa? Cara ao interior da Ría de Arousa non se coñece. Na Universidade de Coruña hai un grupo de investigación que está encargado de levar o control, digamos, de expansión desta especie en Galicia, e si ben hai moitos mariñeiros que afirman que atoparon zonas nunha amplia presencia, non está demostrado, polo menos no meu coñecemento, de que sea realmente Dictyota, a especie galega, ou que sea Reguloteris, porque non hai estudios, digamos, feitos en profundidade, pero é probable que se estea estendendo para a máis partes da Ría de Arousa. Nese grupo da Universidade da Coruña que nos comentas está precisamente Cristina Piñeiro, que é a que acabamos de entrevistar antes que a ti. Pero dinos que afectación ten sobre o medio mariño, sobre todo sobre o sector productivo, que problemas causa a Reguloteris ocamurai. Os efectos sobre o sector do mar todavía están sen cuantificar en Galicia, porque non se coñece o comportamento da alga na zona este do noroeste de España. A experiencia que temos ata o momento é que tanto no Mediterráneo como no sur de España especialmente ten uns efectos moi perversos e, digamos, dende o punto de vista medioambiental, uns efectos negativos, porque é unha especie que ten unha rápida expansión que se dá en todo tipo de sustratos, tanto en rochas como area, principalmente en rochas, pero tamén en area, e ten un índice de crecemento moi elevado, provocando pois, grandes densidades desta especie que no momento en que se desprenden da rocha e chegan ás praias e todo eso provoca unha acumulación grande que favorece a descomposición de materia orgánica, produce, bueno, pois todos os efectos perniciosos que ten unha descomposición dun amplio volumen de materia orgánica sobre unha zona. Por outra parte, pois evidentemente, dende un punto de vista competitivo e a nivel ecolóxico, as especies autóctonas galegas, por o seu rápido crecemento, digamos, lles permite colonizar moitas zonas e de facer un desplazamento das especies autóctonas. E por outra parte, dende un punto de vista social, no traballo dos mariñeiros, traballan con artes de enmalle, de arrastre, etc., donde este tipo de alga, por esos volúmenes que alcanza, pode chegar a colapsar, digamos, o aparello e non lle permite, digamos, pescar as especies de peixes ou crustáceos que precisan. Pois moitas gracias, Carlos. E con isto vamos rematando este programa, este capítulo do podcast do Colectivo Ecologista do Samés. Como se pode ver, hai un problema no mar, pero que tamén está na terra, como veremos nos seguintes capítulos. Este será o primeiro dun conxunto de podcast dedicados ás especies que chegan de fora e que fan dano. Contra elas, as administracións prácticamente non fan nada. E vai sendo o momento de alertar, porque isto va máis e non ten retorno.